Un camino de flores. Nunha cidade gris vivía unha nena chamada Rosa. Gustáballe pasear cos seus pais recollendo coloridas flores. Flores moradas, amarelas e de moitas cores máis. Rosa dáse conta de que case todo ao seu arredor era gris e aburrido. Pero con cada flor que recollía, coloreaba un pouco a cidade. Ao seu paso polo parque, encontrou unha pobre pomba morta no chan. A nena deixoulle algunhas flores e o seu acto foi recompensado coloreando a cidade. Rosa e o seu pai seguiron paseando mentres regalaban flores á xente do vecindario, aos animais que encontraban polo camiño, a todo o mundo. Máis tarde chegaron á súa casa e Rosa fundiuse nun abrazo ca súa nai. Rosa saíu ao xardín para observar as súas amigas pombas. Logo de velas, observou ao seu arredor e deuse conta de toda a felicidade que repartiu pola cidade. E coa última flor, decidiu poñérsela na orella para recordar o seu acto de bondade.